quere. Está casado con él, dalle vidritos cando seres. Eu diz, vai que ri, vamos lá. Por esta canción, ¿quién que la llevé? ¡Oh, la la la! Carnal, aquí será ser perdido. Encarnado para facer o meu niño no teu cabelo dourado, no teu caca a cabelo dourado. Andei. A ver, parar por aí, non nos emocionemos antes de tempo, vamos parar. Haz o aire. Así como o Salvador Sacristán de Coimbra é unha canción que une Galicia máis Portugal, unha canción que calamos a Galiza máis fala dun sacristán portugués. Hai moitas cousas que nos unen, moitas mallas que nos separan. Entre elas están as fogueiras, as de San Xoán máis as de San Pedro. Mais esas de San Pedro son das que imos falar en Póvoa de Varzim. Cando chega o 28 e 29 de xuño, os veciños todos saen á rúa e que o que fan botanse a bailar, comen sardiñas, fan fogueiras, compiten entre sí nas ruscas e tamén crean tronos. Pois haberá que ir por menos unha vez na vida a Póvoa de Varzim para ver que iso da creación dos tronos, porque o que é das ruscas temos os aquí, os veciños de Póvoa de Varzim, con todos vos, ruscas de Póvoa de Varzim. Aquí en Ourense preguntas así, vai alá. O para Carlos José, eche un papá moi malo, se lle cae 4 gotas, xa se non me desce o pavo, se por eso gana pasa, por moi mollada que este. Se moría debaixo do paraguas do xosei. Vamos, e o que é meu, e o que é teu. Vos olhar esas paradas que estuve facendo, lembrades a charanga do punto de Nelle, aquel piso do ano 70 e pico, que penso que lle chamaban campañeira. Lembrades que nestas paradas había un clarinetista que facía metémoslo aí, eu teño a cosa un pouco mal, pero gosto de bocina, vamos alá. E o que é meu, piribiribino, vale, vamos alá. E o que é meu, e o que é meu, e é teu. E eu non quero que faria destino, e todo vai quedar, e tal que sei eu. Bueno, pois compañeiras, o paraguas do José era bello, pero porque era bello, porque era moi malo. Pero máis bello ainda, ou bella para ser exactos, é a seguinte agrupación, os seguintes convidados. Son tan bellos, que non se sabe moi ben a data de cando se crearon.
presente